Desde o BNG lanzamos a proposta de reformar o actual estatuto para que os galegos e galegas teñamos a chave dos nosos cartos. Facémolo porque temos un sistema de financiamento injusto que nos discrimina, que ten unha insuficiencia que fai que non se finance ben os nosos servizos públicos e, ademais, porque cada ano o Estado está facendo caixa con Galiza, recauda máis do que inviste. Según os últimos datos, estamos falando de máis de 5.000 millóns de euros. Por lo tanto, é necesario que teñamos esa capacidade de recadar aquí todos os impostos para ter máis recursos para mellorar a nosa sanidade, educación, atención á dependencia ou as políticas de vivenda. É un debate tamén central porque Euskadi e Navarra xa teñen o seu concerto económico, Cataluña vai non conseguir e Galiza non pode quedar atrás. Non podemos ser menos, non podemos perder o noso estatus de nación histórica. Por iso lanzamos este debate coa convicción de que somos un país rico, que temos todo por gañar se confiamos nas nosas propias forzas e temos ferramentas para autogobernarnos desde aquí, neste caso, coa chave dos nosos cartos.